No ano 2016 puxemos en marcha o último Plan Estratéxico de Solidariedade Internacional de Galicia que hoxe avaliamos. Nese momento decidimos que queríamos ser unha entidade recoñecida socialmente polo impacto das nosas accións como xeradoras de cambios positivos na vida das persoas. Ademais, propuxémonos ser unha organización democrática, participada e innovadora que cunha xestión operativa eficaz promovera a xustiza social a partir dun traballo coherente e complementario en 4 campos de actuación: cooperación ao desenvolvemento, educación para a cidadanía global, comercio xusto e participación. 5 anos despois, acadamos logros que nos posicionan como unha entidade distinta. Comezamos. Dende o ano 2016 e de forma progresiva fomos incrementando a nosa presenza territorial, o que permitiu engadir ao traballo que xa viñamos desenvolvendo en Galicia o apoio a entidades nicaraguanas, guatemaltecas, salvadoreñas, hondureñas e bolivianas, xerando cambios na vida de 27.221 persoas nos eidos da promoción da cidadanía global, o dereito a unha vida libre de violencia e un medio ambiente limpo e saudable, o acceso a enerxía sostible e o fomento dunha saúde integral de calidade e calidez. Neste tempo, a nosa entidade pasou a ocupar os 2 primeiros postos nas valoracións das principais convocatorias de proxectos. Todo isto fomos quen de comunicalo a máis de 2.000 persoas a través de distintas canles de comunicación e cun orzamento total de 1.990.652,89 euros. Xa por áreas, nestes anos fomos quen de retomar o noso traballo no ámbito da cooperación internacional, na que pasamos de non ter presenza no exterior a executar un total de 12 proxectos no período avaliado, cunha incorporación progresiva de socios, países e sectores de intervención, que se traduce o peche da avaliación nuns orzamentos de 1.052.825 euros, que se distribuíron entre un total de 5 países da man de 7 entidades socias. Quedounos pendente a posta en marcha de iniciativas vencelladas aos eidos de comercio xusto e educación para a cidadanía global en terreo. O noso traballo no eido de educación para o desenvolvemento e a cidadanía global experimentou un cambio cualitativo moi significativo nestes últimos 5 anos. Ao longo deste tempo traballamos con 11.807 persoas a través da formación regrada e non regrada. Fixémolo coa posta en marcha de 49 accións educativas das que participaron 2.289 axentes multiplicadores que poderán incorporar as súas aprendizaxes no seu ámbito profesional. A nosa labor investigadora consolidouse neste tempo no que participamos de 8 investigacións que xeraron coñecementos que difundimos en 14 congresos. Nesta área, os nosos principais proxectos acadaron unha puntuación media de 4 sobre 5 polo seu impacto, pertinencia, coherencia, adecuación e innovación. O noso traballo centrouse na promoción dos atributos da cidadanía global e no fomento da participación social cara ao interno e o externo da entidade. Durante 1.500 días abrimos as nosas portas para garantir unha alternativa de consumo estable a máis de 400.000 persoas. A área de comercio xusto xerou uns ingresos totais de 300.269 euros que evolucionaron positivamente ao longo do período cunha xestión eficiente e eficaz que permitiu mellorar a oferta de produtos a través dunha maior rotación e a eliminación total das roturas de stock. As nosas tendas como espazos sociais acolleron 76 actividades, das que participaron unha media de 10 persoas. Non abandonamos as rúas nin a nosa labor de concienciación, promovendo un total de 18 iniciativas. As nosas comunicacións a través de redes sociais de comercio xusto chegaron a 3.228 persoas. Quedou pendente, iso sí, a posta en marcha de iniciativas de apoio a produtores en orixe. O voluntariado contribuíu de maneira decisiva ao que facer da entidade. 21 persoas mantiveron unha vinculación estable durante os 5 anos e outras 32 fixérono por períodos inferiores. Así mesmo, como entidade participamos de xeito activo en 5 redes e plataformas implicándonos das accións propostas. A última avaliación externa realizada afirma que hoxe Solidariedade Internacional é unha entidade máis participada.
No 2016 contábamos con 2 financiadores públicos que representaban o 71% dos recursos dispoñibles pola entidade. Os orzamentos evolucionaron positivamente cun incremento tanto na financiación pública como na privada, e entre o ano 2016 e o 2020 os fondos incrementáronse en case un 76%. No ano 2020 accedimos a 8 financiadoras con subvencións por valor de 450.000 euros. Por último, os recursos, capacidades e alianzas da entidade sufriron tamén importantes melloras. Dende 2016 incorporáronse paulatinamente ferramentas de xestión e documentación cuxas melloras foron valoradas polo conxunto do equipo técnico cun 3,78 sobre 5. En canto aos recursos humanos da entidade, creáronse 2 novos postos de traballo e incrementouse a xornada do equipo técnico en oficina nunha media de 12,4 horas semanais. Con todo, o equivalente a tempo completo pasou dun 3,4 no 2015 a un 5 no 2020. Ademais, o salario medio aumentou un 5,47%. Destacar que a día de hoxe o equipo percibe unha mellora no seu desempeño dun 4 sobre 5 de media. A comunicación gañou espazo na entidade e, a día de hoxe, estamos presentes en 4 redes sociais e informamos a través de 4 canles de difusión. A nosa base tecnolóxica mellorou coa adquisición de 5 equipos de hardware e 5 programas de software. E fixemos un importante esforzo para establecer e fortalecer alianzas estratéxicas que hoxe se concretan en 13 entidades coas que desenvolvemos un traballo coordinado e estable no tempo. Quedou pendente a tramitación do sello de transparencia do Goberno. Grazas a todas as persoas que o fixeron posible durante estes 1825 días.